Estamos nas casas de Ramírez, a primeira urbanización do Ensanche. Construíronse nos anos 60 nas aforas da cidade, na zona coñecida como Agros de Ramírez. Estaban sós e rodeados de campo. Tardáronse 20 anos en urbanizar o que coñecemos agora. Estas casas destacan claramente entre as demais. Están catalogadas e protexidas, polo que non se pode alterar ningún elemento exterior. Construíronse ao amparo da Lei das Casas Baratas, impulsadas pola Administración para acoller a xente de clase media e baixa. Deste tipo tamén son as casas de Compostela en Castrondouro, cerca de Sar, que teñen forma de chalé con xardín, e as de Cardeal Quiroga en Pontepedriña. Priorizábase a habitabilidade e as zonas verdes. Destacan unha pasarela terraza unindo os dous edificios que están na Praza Roxa e os soportais emulando a zona vella, que se utilizaban como aparcamento de coches. Pero, por que Ramírez? Témonos que remontar ao 1719. Ramírez era un estudante universitario que apareceu morto no medio das hortas que aquí había. Non se sabe con certeza as circunstancias da súa morte. Uns din que foi nunha liorta, outros un duelo e outros un suicidio. A súa morte é todo un misterio. Procedía dunha familia acomodada que levantaron un cruceiro no seu nome. Foi un erro do canteiro que o que fixo pasar a historia e agrandar máis o seu misterio. Se había de poñer aquí finou Manuel José Ramírez Arellano, rueguen a Dios por el, o canteiro non lle colleu o último apellido inteiro na fila, e ao separalo o que se lía era no rueguen a Dios por el, o que creou un halo de misterio máis alá da morte do estudante. Durante moitos anos este cruceiro compartiu espazo coas hortas e casas de labranza que aquí había e doulle nome á primeira edificación do Ensanche. Ata Rosalía de Castro lle dedicou un poema. Se vos achegastes a intentar ler o que poñía o cruceiro, lamentamos decirvos que este non é o orixinal. Cando se construíron as casas de Ramírez, trasladárono para a Praza de Fonseca e fixeron outro no seu sitio, que tivo un papel fundamental no barrio. Diante del foron entregadas as chaves aos veciños. Era un punto do encontro dos máis xóvenes e daqui saían as procesións de Domingo de Ramos. Tamén, diante del, naceu a parroquia de San Fernando, cunha misa oficiada polo cardeal Quiroga Palacios. Na última remodelación da Praza Roxa e do Parque, trasladaron o segundo cruceiro a Sar, pero grazas á presión veciñal volveu ao seu sitio. Se ben o orixinal, o de Ramírez seguía fora do barrio, pasou de Fonseca á Praza de San Fiz, ao lado da Universidade de Historia. Si ben as letras están desgastadas polo tempo e apenas se len. Ímonos a dirixir á Praza de Vigo.